Coa declaración do estado de alarma, moitas farmacias víronse saturadas polo medo da poboación a que se esgotasen os produtos farmacéuticos. Un mes despois do comezo da cuarentena, os establecementos comezan a traballar con certa normalidade. Os produtos non chegaron a esgotarse, a pesar da súa escaseza. Los primeros días hubo picos, fueron épocas críticas, nadie sabía lo que podía pasar, las personas querían no quedarse sin medicamentos. En ese sentido todo ha funcionado mucho mejor de lo que yo esperaba. Nunca ha habido desabastecimiento, los almacenes se han volcado, unos más que otros, pero bueno, eso es ya cuestión logística. Y nada, no hemos tenido ningún problema con desabastecimiento fuera de los que ya teníamos. Os xeles desinfectantes, as máscaras, os guantes, os termómetros e o paracetamol foron os produtos máis reclamados. Pero o que máis solicitaron os clientes foi información. Ser moi claros e dicirlle a xente que ten que quedar na casa, que ten que practicar a hixiene en máximo, que se ten que lavar as mans sí ou sí, que eso é o máis importante para previr o posible contacto co virus, e que non sala da casa. Se non sales da casa, o virus non che entra pola ventana. Ante a falta de protección nas farmacias por parte do goberno, os locais tiveron que aplicar as súas propias medidas. No caso da farmacia Durán García, puxeron paneis de metacrilato e limitaron o aforo a 4 persoas. As farmacéuticas lamentan que nun principio o goberno non as considerase persoal sanitario. Desde todas as instancias se nos decía que non eran necesarias mascarillas, que nos non éramos personas de risco. Non só eso, senón que o señor Simón ainda chegou a decir que era inherente ao noso traballo. Aquí había moita xente, o primeiro sitio onde viña a xente era aquí. O ambulatorio, en canto apareceu un mínimo problema, se pechou as portas. Entón, a onde ven a xente? A informarse, á farmacia. Claro, a persona que ven á farmacia normalmente está enferma, donde se demostra como tú sea aquí. O primeiro golpe de tos se cho deixa aquí na farmacia. Entonces estábamos completamente. A proba é que xa hai compañeiros falecidos e compañeiros con enfermedad. Dende as farmacias aclaran que as mellores máscaras son as FFP2 sen válvula, xa que protexen tanto o que o leva como o resto de persoas no caso de que esta este infectada. Aínda así aconsellan levar a máscara que se poida e, sobre todo, respetar as medidas de prevención.